¡Feijó! ¡Escolta! ¡O povo está en loita! ¡Feijó! ¡Escolta! ¡O povo está en loita! ¡Bolío que hay aquí! ¡Feijó está en Madrid! ¡Bolío que hay aquí! ¡Feijó está en Madrid! ¡Bolío que hay aquí! ¡Feijó está en Madrid! A sociedade galega saliu ás rúas no día de hoxe para decirlle ao señor Feijóo e ao Partido Popular que deixen de facer negocio ca nosa saúde, que a saúde é un dereito e non se pode converter nun negocio, que os estándares de calidade da sanidade pública son froito do esforzo que cada día traballadoras e traballadoras facemos para manter ese nivel de calidade a pesar dos recortes, a pesar das privatizacións e a pesar das políticas do señor Feijóo, que o único que lle interesa é facer negocio ca nosa saúde. Non lle imos a consentir que siga a deteriorar un servicio público de calidade. Non lle imos consentir que siga a eliminar postos de traballo da sanidade pública en beneficio da privada. E en concreto, e en definitiva, imos gañar esta batalla porque a sanidade pública é un dereito universal. O lío que hai aquí!